O comercio de Vilagarcía sae á rúa. Dende hoxe ata o domingo a Asociación Zona Aberta celebra a 16ª edición da súa Feira de Oportunidades, Expo Oferta. Xa a afluencia de xente está sendo significativa, están vindo con gana de comprar, entonces penso que ao largo finalizar a feira, penso que pode ser positivo. Ben, a ver, nos levamos moitos anos vindo aquí e sempre resulta bastante ben. Vender moitas planchas e sacar o máximo diñeiro posible. Roupa, calzado, complementos, todo tipo de artigos xa están dispoñibles na Praza da Segunda República e con importantes descontos. Calidades sobre todo, a precios de ganga, vale. Son produtos como moito da temporada pasada. Nós temos camisas 2 por 29, polos tamén de caballero 2 por 29, unhas parquiñas moi chulas de verano tamén por 39, pantalóns, temos de todo. Moitos van só a mirar, pero a gran maioría remata por marchar da Praza da Segunda República con algunha bolsa de compra no pequeno comercio, e que os descontos que ofrecen son difíciles de resistir. Nos hemos picado un poquito, estamos de vacaciones y hemos comprado un par de cositas. Sí, he venido, sí, y he comprado. Ahora voy a ver lo que hago. Muy bien, la verdad que para promocionar el comercio local me parece una idea bastante buena. Se aínda non pasou por Expo Oferta, pode facelo ata o domingo. Os stands dos comercios estarán abertos entre as 11 da mañá e as 2:30 da tarde, e de 6:30 da tarde a 10:30 da noite.